Imos coñecer a M.A. Baby, un portabebés que é medio mochila, medio fular. Digamos que mestura o mellor dos dous portabebés. O primeiro que facemos é colocar a cintura, coloco a moi arriba agora porque supoñemos que estamos porteando a un bebé recén nacido. Neste caso necesitamos que a cabeza do bebé nos quede á altura do umbigo, co cal teríamos que colocar a cintura ben alta. A composición da mochila da M.A., no que a mochila se refire, é moi similar á de outras mochilas. Ten o axuste á cintura, ten o axuste dos tirantes, traseiro e dianteiro, e ten o peche traseiro. O que a fai diferente respecto a outras mochilas é o panel, que está feito en tea fular. Este panel é unha tea circular que pasa por anillas colocadas a ambos lados. Antes de colocar o bebé, é importante que vos aseguredes de que a tea está ben repartida nas anillas. E como o conseguimos? Como nos aseguramos de que está ben repartida? Afloxamos a tea e repartímola en forma de abanico, de forma que a parte superior coincida coa parte superior e a parte inferior coincida coas cores da parte inferior. Unha vez afloxado, repartimos en forma de abanico, como faríamos cunha bandolera, e estiramos. Isto que nos vai permitir é conseguir axustar dunha forma máis cómoda, máis segura o bebé ao tempo que evitamos que se nos vaya afloxando. Unha vez que nos aseguramos de que a tea está ben repartida, podemos colocar o bebé. O que facemos é meter un chisco a mochila nesta parte central e onde o bebé vai colocar, onde imos colocar o cuiño do bebé, de xeito que cando subamos o panel consigamos manter a súa pelvis basculada. Collemos o bebé, traémolo ata a cruz, vedes que queda por riba da cintura. Unha vez aquí, subimos o panel, repartindo ben por toda a súa espalda, metemos un brazo, metemos outro brazo. O primeiro que imos facer é axustar a mochila ao noso corpo, o corpo do porteador. Así que, dende aquí, pechamos na traseira, e agora axustamos primeiro diante, porque se dades o peito tamén vos vai permitir afloxar con máis facilidade e dar o peito con máis comodidade. Así que axustamos adiante e despois axustamos nos costados, nos laterais, hasta onde nos necesitemos, onde esteamos a gusto. Isto que quere decir? Bebé á altura do umbigo e que se nos inclinamos cara adiante, o bebé non se separa do noso peito. Unha vez que conseguimos isto, imos axustar o corpo do bebé. E o corpo do bebé ímolo axustar coa tea fular, con esta tea circular. É importante que estea ben repartida, de forma que o canto superior corresponda ca cor do canto superior e o canto inferior corresponda ca cor do canto inferior. Isto vai nos dar unha boa guía de como estamos axustando. Fixadevos. Eu tiro de arriba e axústase a parte alta do corpo do bebé, da súa espalda. E así como vou baixando, imos axustando o resto. Ata chegar, vamos subirlle a manciña, a lala, ata chegar á parte baixa. Cando eu axusto a parte baixa, o que consigo é manter a postura ranita do meu bebé. E facemos o mesmo do outro lado, asegurándonos de que a tea está ben repartida. Tensamos, mirade como desaparece
o oco e, consecuentemente, imos axustando a espalda do bebé. Seguimos axustando e, por último, o canto máis baixo. Isto é algo que non vades ter que facer cada vez que coloquedes o bebé, pero sí que teredes que ir modificando a medida que o voso bebé vaya medrando. Unha vez feito isto, asegurándonos de que repousa, de que as súas perniñas, o seu xeonllo está máis alto que o seu culete, podemos tamén axudarnos coa palma das nosas mans baixo a planta dos seus pés para axudar a bascular a súa pelvis. Unha vez feito isto, recollemos até a sobrante. A mochila incorpora unha capucha que podemos utilizar cando o bebé está dormido ou cando porteamos a bebés máis grandes as costas, serviranos para que a cabeza non se lle vaya para atrás. Temos tamén esta correíña que nos permite axustar a cabeza do bebé recén nacido. Como retiramos a e-mail? Bueno, para retirar a e-mail, como calquera outra mochila, botamos a man ás costas e abrimos este peche. Se nos resulta complicado, podemos botar man destes peches. O que facemos é levantar a pestana, facemos o mesmo do outro lado, levantamos a pestana e ao facer isto, o que sucede é que este peche sube, co cal nos resulta moito máis doado de manipular. Retiramos un brazo, retiramos outro brazo e xa temos a mochila lista.